pasarían 6 meses para a publicación dos pregos, da memoria, tamén dunha memoria adicional, a parte da que xa temos para ser a base da sustitución das luminarias, e un prazo aproximadamente entre 13 meses de inicio, desde esa aprobación até os 29 meses de posta en servizo segundo o cronograma que se manexa no proxecto. O proxecto, que vai, como decía antes, máis ou menos até o €1.000.000, aproximadamente 998.000, implica actuar sobre 2.693 puntos de luz dos existentes no concello. Representaría aproximadamente o 60% das luminarias, que se sustituirían sobre coa tecnoloxía LED, e actuaríase tamén sobre 61 dos 91 cadros de luz do concello, facendo tamén determinadas actuacións nos cadros de luz para adaptalo, dimensionalo, revisar as facturas e os contratos que teñen, e, sobre todo, baixar a potencia, que é unha das claves que pode levarnos ao que é o aforro económico. En todo caso, repaso eso, que son actuar sobre o 60% das luminarias e o 60 dos 91 cadros de luz do concello. No que o proxecto prevé unha baixada da potencia, aí é onde está un pouco a clave tanto dos dous conceptos, ou tres: aforro económico, aforro da potencia instalada, e tamén aforro do que é a reducción do carbono que se emite á atmósfera, a parte do que é a contaminación lumínica. Nos cadros que nos axuntan, a renovación de LED implica baixar dos 233.390 kW anuais a 110.630 kW. En kilovatio hora implicaría rebaixar de 15.420 a 9.756. E prevese un aforro económico do 59,83%. Isto en diñeiro aproximadamente serían 75.821 euros ano, baixando o que pagamos pola luz de 126.000 euros a 50.905. Facendo un pequeno cálculo, e con esa baixada de 75.000 ano, en 3 anos aproximadamente estaría amortizada a inversión, a achega municipal a este proxecto, en apenas 3 anos. En algún momento falouse, saiu o tema da posibilidade de acollernos a unha empresa que nos financiara este cambio. A empresa o que implicaba era que este aforro, unha parte dele importante, era a empresa que quedaba con el para financiar a sustitución. Con este, ou haber directamente unha axuda do Ministerio máis a achega municipal, desde o primeiro momento en que empeza a haber aforro, xa é directamente sobre o que nos pagamos en luz. É dicir, que entendo que é bastante máis ventaxoso que outro, aínda que outro tamén tiña os seus valores, e é que o Concello, digamos, non achegaba nada en primeira instancia, pero este o que fai é que trae directamente o aforro económico desde o primeiro momento, porque somos nós os que poñemos o diñeiro, e, sobre todo, evidentemente, son os fondos FEDER quen financia o 80% da actuación. Daí que en 3 anos a nosa achega este amortizada, e en prazo tamén un pouco máis lonxano, pero lonxe do que era coas empresas de servizos enerxéticos, pois preveía unha amortización bastante máis dilatada no tempo. Con isto, o aforro, digamos, a nosa achega en 3 anos, é un prazo un pouco máis o que sería tamén incluso a achega do Ministerio. No que é a baixada de carbono, que aparece tamén no que é a memoria, todos estes datos son os que están inseridos na propia memoria técnica. Pasaríase de 525 toneladas, que coa iluminación que temos neste momento, a 210. Isto é bastante menos da metade do que se lanza en emisión de carbono. Tamén, evidentemente, o que é contaminación lumínica, a tecnoloxía LED é unha tecnoloxía, a parte máis moderna, implica un sistema de iluminación basicamente máis enfocado ao chan, non lanza, digamos, á atmósfera, ao espazo, tanta iluminación como había agora. Por información que hai, aquí era unha convocatoria que era por orden de entrada para os concellos menores de 20.000 habitantes de toda España,
Estamos falando de miles de concellos que están nesta situación e temos o posto 512. Se entregouse bastante en tempo e a información que se manexa, dai que nos estean requerindo determinados requisitos, enténdese que é moi probable que poidamos estar falando de que sexa un dos proxectos elixibles. Entrou co número de registro 512. Vale. Nada, conta con informe favorable de intervención para realizar esta actuación e polo que sometemos pois a votación continuar adiante co proxecto unha vez nos requiren a aprobación plenaria do proxecto, entre outras correccións de tipo técnico para seguir adiante con esta actuación. Paso vos a palabra agora, comenzando polo voceiro de Rianxo en Común. Bueno, congratulámonos de que o proxecto teña avisos de ir adiante, de que pidan documentación e de que vayamos completando, é un bo síntoma. E, bueno, votaremos a favor, por suposto, pero xa que hai un pequeno turno de intervención, tamén querémonos atribuir algún pequeno mérito, que foi cando chegamos aquí nos encontramos con unha auditoría, por certo, desde o noso punto de vista moi completa, sobre a renovación de luminarias e tal, pero era unha auditoría que a proposta que facía de sustitución nos llevíamos un problema desde o principio, que é o que acaba de señalar agora o alcalde. Víamos o problema de que aforrábamos moitas toneladas de CO2, pero non aforrábamos cartos. Co cal, bueno, é positivo sempre aforrar toneladas de CO2, non? Pero eso temos que facer en todos os órdenes do tema enerxético, temos que facer compatible con aforrar cartos, porque efectivamente existen tecnoloxías sofisticadas, incluso para os fogares e demais, que sí que supoñen uns grandes aforros de enerxía, pero que económicamente non son amortizables nunha vida, polo tanto non son válidos. Nós, de feito, a partir de ese momento, en outros proxectos que outras mocións que presentamos e isto, sempre pedíamos que se fixera compatible a cuestión do aforro de enerxía, a cuestión das menores emisións de CO2 co aforro económico, non? Xa repito, votaremos a favor, congratulámonos. E gustaríanos tamén que se fixera unha reflexión, porque nosotros presentamos, esta é unha moción, ou sea, é unha proposta para aforrar cartos, e sempre está ben aforrar cartos, non? Pero tamén eu creo que hai que xogar un pouco ao ataque. Hai que xogar un pouco ao ataque, e estamos en un momento histórico, que en 4 anos efectivamente non se traduce nada, pero que estamos en un momento donde é evidente que hai un cambio de modelo enerxético. Hai un cambio de modelo enerxético. Ese cambio, en último término, vai vir imposto. Precisamente o Concello ten participado na edición de un libro que se titula algo así como Guía para o descenso enerxético, non? Que se dan algunhas pistas de por onde poden ir os tiros. Aí en moitos outros sitios. Entonces, que é un momento histórico, porque é deses momentos onde si toma decisións adecuadas, se pode situar non na vanguarda, pero sí en un bo punto de salida, e non é descartable que tomando determinados tipos de medidas se radiquen determinado tipo de empresas. Si incentivamos determinadas cuestións de aforro enerxético, alguén as vai ter que facer e temos máis posibilidades, non por si mesma a causa disto, pero como un paquete de medidas si se podría intentar para, con ese fin máis proactivo, máis de ataque, decíamos, de que aproveitar este momento de cambio enerxético que vai haber inevitablemente para estar, si cabe, nunha condición un pouco mellor para cando acabe impoñéndose. Nós aí presentamos
mocións relacionadas con automoción, presentamos algunha moción relacionada con edificios, presentamos varias cousas, e gustaríanos que se seguise esa reflexión, e además que se fixase unha reflexión conxunta, porque os gobernos duran 4 anos e en todo isto 4 anos nada, o sea, en 4 anos como se nos cruzamos de brazos, vai ser igual, pero sí que en períodos longos de 20 anos ou unha cousa similar, sí se vai notar quen tomou decisións acertadas e quen non as tomou, desde o noso punto de vista. Nada máis. Gracias. Nos tamén nos alegramos e esperamos que podamos ser beneficiarios desta axuda, porque tamén nos preocupa, bueno, todo o que dixo o voceiro de Rianxo en Común, pero ademais tamén nos preocupa eses cadros de mando e control ou protección que están mal. Bueno, tranquilízanos o feito de que, aínda que non son a totalidade, non nos vai a dar para arranxar todo os puntos de luz e todo, dámonos conta que polo menos os cadros de mando se van a ser 61, creo que contamos 62 que estaban en deficiente ou mal estado, entonces nada, esperar que seamos beneficiarios da axuda e facelo canto antes, nada máis. Gracias. Voceiro do Partido Popular. Gracias. Creemos que é algo importante e necesario para o noso pobo, tamén porque de unha vez que tamén se han zanjado o tema do fallo iluminario e tamén se pode eso supoñer unha ventaxa económica para o Ayuntamento e para os veciños de Rianxo, vamos a apoialo. Mais nada, moitas gracias. Sí que quería comentar tamén que non é a única medida, senón que tamén hai poucos asinouse un convenio cunha fundación pública dependente da Diputación da Coruña, a FAEPAC, para o control tamén das facturas, que axuda tamén a rebaixar de alguma maneira, a analizar o que se está facturando xa. Non acaba tampouco con cambiar unha luz por outra, senón que as luminarias, aínda que baixará, sí que tamén é necesario continuar co traballo de control, por iso tamén ese convenio é acertado. Dos cadros de mando, evidentemente que levamos tamén bastante tempo, sempre un pouco fiamos de alguma maneira a poder realizar a sustitución do conxunto da actuación. Agora van uns cuantos, pero tamén hai algún outro que se fixo no que foi o proxecto complementario do plan de obras, incluíase tamén a renovación de máis cadros. Quero dicir que un pouco, se non é o 100%, sí que estaremos falando dunha grandísima porcentaxe do cadro de mando de Rianxo pois cambiado. Os cadros de mando son os que permiten de alguma maneira facer axustes de potencia, control de determinados horarios, bueno, que é un pouco que é o cerebro da iluminación pública, non? E, polo tanto, pois é importante tamén actuar sobre eles e non simplemente o cambio de bombillas que xa o temos máis ou menos todos experimentados nas nosas vivendas e sabemos o que dá. Tamén teremos que intentar acertar o máis riguroso posible no concurso para que efectivamente o que prometen as casas de farolas e de iluminación despois teña a súa, que se cumpla e non pase como nos pasa ás veces que compramos componentes moi económicos que non acabamos de ver ese aforro entre LED e outra tecnoloxía. En todo caso, realizarase con maior dos rigores, é un concurso que vai ser importante e vai dar lugar tamén á presencia de moitísimas empresas. E, bueno, nada, visto o da votación, pasamos directamente. Votos a favor e apróbase por unanimidade. Como é un pleno extraordinario, non hai máis intervencións. Hai 2 puntos. O primeiro era a proposta e o segundo era o compromiso de crédito. Vale. Casi ten o mesmo, pero... Sí. Ben, entón quedaría logo votos a favor do primeiro punto, que é continuar coa tramitación. Votos a favor, queda aprobado. E o segundo, non vou repetir a argumentación, si que só facer fincapé no que é o compromiso de habilitación de crédito a esa idea, ese dato que manexábamos ao principio, que sería esa reducción dunha factura estimada anual de 126.000 euros aos 50.000 euros,
Isto daría unha rebaixa de 75.000 euros ano, e a contribución municipal, que estaría en 199.000, podemos comprobar, de ser certos evidentemente o que é a memoria, estaríamos falando de 3 anos. Eu creo que é unha proposta así a medio prazo para conseguir a súa rebaixa. Ben, paso a referenciar tamén o que sería o compromiso de habilitación de crédito. Nesta anualidade serían 30.000 euros para unha subvención do 80% e unha achega municipal do 20%, 24.000 da subvención e 6.000 da achega municipal. Eso sería para este ano. O ano 2019, evidentemente, onde se executa os trocos, pois o importe total sería 968.000 euros, subvención 774.631,56 e unha achega municipal do 20% de 193.657,88. O segundo punto sería registrar na contabilidade de RC de exercicios futuros o importe da achega municipal e darlle traslado do acordo de intervención municipal e o departamento que xestiona a subvención. Estedes un segundo turno, se queredes. Bueno, claro, hai que poñer a nosa parte, se estamos de acordo con, creo que estamos facendo, á vista das cifras, estamos facendo un bon investimento, polo tanto, sí, que damos o voto a favor. En relación á última intervención, o de acertar ou non acertar, temos que acertar sí ou sí, porque dedicamos unha cantidade importante á dirección de obra. Entón, non admitiremos que se alguén está dirixendo eso, podamos non acertar. Eso non entra dentro do universo do posible. Nada, nós simplemente facer eso para que non haxa ninguna, polo menos pola nosa parte, que impida que seamos beneficiarios da axuda, nada máis. Apoiamos a proposta. Sí, cando me refería a acertar de conseguir que as cifras que manexamos sexan o máis rigurosas posibles. Entendo que sí, eso se defende, se buscará, e evidentemente sempre tamén deixo un marxen para outras circunstancias que ás veces aparecen e que igual non é o 100% que aquí está escrito, pero intentaremos que se achegue. En todo caso, tamén teremos que falar, porque cambian o sistema de contratación. Se fan os portavoces favor, quedámonos un momentiño despois para falar tamén dun aspecto mínimo relacionado coa nova mesa de contratación que surxe ao abeiro dunha orden tamén desde Madrid para modificar a composición das mesas de contratación. Vale. Entón, votos a favor da proposta. Queda aprobada tamén isto.